Compañeras, compañeros, quiero dar comienzo a este acto, a esta concentración, en apoyo a solicitud de indulto para Carlos y Serafín, porque participar en una folga legal de defender los derechos que como trabajadores y trabajadoras tenemos, no es delito. Carlos, Serafín, indulto ya. Carlos, Serafín, indulto ya. Carlos, Serafín. Carlos Serafín, indulto ya. Carlos Serafín, indulto. Porque a represión no vea solución. A represión no vea solución. A represión no vea solución. Indulto ya. Carlos Serafín, indulto. Obrero de la cadera e corrupto no poder. Que no puede ser. No puede ser. Obreros na cadea e corruptos no na cadea e corruptos no poder. No puede ser. No puede. Obreros na cadea e corruptos no poder. Que no puede ser. No puede ser. Obreros na cadea e corruptos no. Perseguir as traballadoras e traballadores que saen a rúa a loitar polos seus dereitos como fixeron os nosos compañeiros Carlos e Serafín. Carlos, Serafín, indulto. Solución. Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Neste 2019 cúmplense 5 anos á espera de que o goberno español responda á segunda solicitude de indulto para os compañeiros Carlos e Serafín. 5 anos agardando un indulto merecido e que conta con un clamoroso apoio social, con un clamoroso apoio institucional que permita facer xustiza impedindo que dous traballadores inocentes acaben entrando en prisión 3 anos por exercer o seu dereito á folga. O novo executivo de Pedro Sánchez cumprirá uns poucos días, 8 meses no goberno. Mas en todo ese tempo, despois de decenas de reunións de Consello de Ministros, o indulto sigue sin chegar. O pasado 19 de decembro, os 3 sindicatos, as 3 centrais sindicales, mantivemos unha reunión co delegado do goberno en Galiza, Javier Losada. Recibimos unha vez máis boas palabras e unha boa receptividade, mas o único compromiso concreto foi o de que se dirixiría ao Ministerio de Xustiza para axilizar esta demanda. Un mes despois, seguimos no mesmo punto. Por iso, temos que insistir en reclamar feitos. Agradecemos a sensibilidade, agradecemos os xestos, agradecemos a disposición, pero xa é hora de tomar unha decisión que só necesita de vontade política. Poñer fin á agonía destes anos só depende da vontade do goberno español concedendo o indulto que Carlos e Serafín merecen. Teñen que facelo, e teñen que facelo xa, de maneira inmediata, porque exercer dereitos da clase traballadora non é delito. Porque exercer dereitos fundamentais como a folga, a manifestación ou a libertade de expresión non pode ser razón para acabar na cárcel. Compañeiras e compañeiros, non hai marxen para tempos de cortesía, non cabe máis prórroga. Se o goberno de Pedro Sánchez non actúa, teremos que endurecer e intensificar as nosas movilizacións para exixirlle o indulto. Xa non hai excusas para que no próximo Consello de Ministros dun goberno que se define progresista se dé a luz verde a unha medida que suporá evitar troncar a vida de 2 traballadores e das súas familias. A nosa mensaxe é clara e contundente, compañeras e compañeros. Carlos e Serafín, indulto xa. Indulto xa.
Compañeiras e compañeros, imos dar por rematada esta concentración na seguridade de que si ese indulto non chega,